Devoción e tradición volveron mesturarse na procesión do Nazareno da Pobra que atraeu este domingo a miles de visitantes. A maioría deles movidos pola fe que profesan ao santo, pero tamén moitos atraídos pola singularidade desta procesión, encabezada polos féretros dos ofrecidos. Nesta ocasión foron 5 as caixas que procesionaron co Nazareno para agradecerlle a súa intercesión, case sempre en temas de saúde. Que eu levo moitos anos, viví moitos anos co meu filliño, co hábito ca camisiña e iso, e despois co hábito, porque tuvo 8 operacións e un trasplante do oído. Pediron por min cando era pequeno, pero bueno. Veño todos os anos descalza, cabela, tiña traxe, o que pasa que o traxe ofrecino para unha enfermedad que tuvo meu pai grave e cando se curou quitino, porque é unha promesa durante certo tempo. Se és da Pobla que estás obrigada a ser devota do Nazareno, o santo que temos é o máis importante. Tamén está dos Pincheiros, pero o Nazareno reúne moita xente, trae moita xente de fora. Ademais da longuísima comitiva de fieis, a procesión estaba integrada tamén pola banda de música da Escola Naval de Marín, que imprimiu aínda máis solemnidade ao acto. Participou tamén a banda da Pobra, así como varios grupos de gaitas. Un dos momentos máis emotivos foi a parada do santo na Covecha, na que os devotos aproveitaron para achegarse e pasar obxectos polo seu manto.